En Cáritas Diocesana de Lugo acompañamos cada día a quen máis o precisa. Ofrecemos apoio para que poida mellorar a súa situación e recuperar a esperanza. Traballamos no eido social, laboral e familiar, grazas á entrega de voluntarios e profesionais comprometidos co ben común. E hoxe presentamos o noso proxecto Escola de Nais e Pais. Chámome Natalia Ferreiro, son a coordinadora do programa Escola de Pais. O principal obxectivo do programa é proporcionar ferramentas a nais e pais para mellorar as relacións parentais e a comunicación cos seus fillos e fillas. Abordamos tres áreas principais, que sería a mellora das habilidades da comunicación, a xestión emocional e manexo de conflitos e a educación nas novas tecnoloxías. Eu creo que o que sacan en positivo é mellorar esa comunicación cos seus fillos, aprender a resolver conflitos diarios con eles, que tanto surxen nas edades máis tempranas como despois na adolescencia. Creo que lle sirve, damosles moitas ferramentas para levar a cabo ese proceso. Asistí a la escuela de padres, fue una experiencia nueva para mí. La verdad fue, en el momento que me llamaron, pues como que dudé así, pero como que el nombre me sonó y dije, bueno, voy a intentar ir para ver de qué se trata. Me parece bien que Cáritas organice este tipo de actividades. As familias así nos lo indican, que aprenderon moitas cousas, que, deixaron atrás patróns educativos que están anclados no pasado e nas súas vivencias. Para min foi moi productivo, espero que para eles tamén, e que se leven outra visión de como tratar aos nenos con respeto e cariño e dentro dunhas normas e uns límites que teñamos todos claros, tanto os nenos como as familias.